Moi bons días, familia. Que? Como andamos? Xentiña da boa viña, vamos pa diante. Como vai a historia isa? Que xa pasaron as leiteiras, que eu digo sempre, miña nai, cando era eu algo preguiceiro, dicía, xa pasaron as leiteiras, levanta da cama. Sobre todo os domingos, cando viña de festa. Mirade que temos por aquí. Un chisco de auga para empezar a aquecer e que se poña a ferver, porque hoxe facemos pasta. Veña, ven por aquí. E non a vou a salgar, vale? Por que non a salgo? Isto non sei canto tempo aforraría ou non, pero se a salas tarda máis tempo a ferver. Por lo tanto, o sal, despois. E nós, pa aquí, comigo, pasta. A que non te gusta a pasta? E hoxe pasta integral, ademais. Pasta integral que van a ser uns espaguetes e que imos facer unha historia ben bonita que é unha carne, por un lado, toda desfiañada, unha carne moída, vale, picada, que imos facer medio crocante por un par de cosas que vamos a botar, e xunto con iso imos acompañar cun wok de verduras. Despois, xuntamos absolutamente todo e temos unha pasta con verduras e con unha historia ben moída de carne crocante que vai ser a auténtica maravilla. Esta receita apunta, porque ademais vou intentar non facer ningún chisquilichasqui hoxe. Sabes o que é iso? Facer a receita nun pim pam pum. Así que, rapidamente empezamos cos ingredientes que son unha auténtica maravilla, que temos carne moída, por aquí, neste caso de tenreira, vale de coche, vale de polo, de coello, dame igual. É complicado encontrar carne, por exemplo, de carneiro ou de tal, picada, moída, pero poderíase tamén, se tes na casa unha picadora, e pódese picar a mao, que non hai problema ningún. Temos por aquí un pouco de aceite de sésamo, temos de xenxibre, temos a pasta integral, neste caso os espaguetes que vos dixen, temos lima, temos coandro, ollo que me estou adaptando ao coandro cada vez máis. Bueno, é porque o equipo come moito. Temos por aquí uns habaneriños, uns pementos destes que tamén dan un pouco de punch, que imos traballar de dúas formas con eles. Temos allo, temos bimi, vale, unha especie de brócoli, unha especie de tal, que está increíble, un espárrago trigueiro, algo por aí anda. Ceboliña, pemento, algo de soia para darlle todo e un chisquillo de mel. E veña que xa estamos aquí para cociñar. Como me gusta a min cociñar, amigos. Moi bons días, Lidia, que tal? Se non che gusta a ti, a ver, bons días. Os traballos a veces non gustan. Ou hai días que igual non estás un pouco máis preguiceiro, ou que en plan non estás tan pola labor de hoxe non me apetece cociñar, tamén me gustaría que me cociñen, Sí, pero que gusto dá cando atopaste con alguén que é vocacional, non? A min encántame escoitar a xente que lle gusta o seu traballo, que te explica con toda esa ilusión, esa vocación, é un placer escoitar a xente así. Pero aquí pasa moito que hai que andar como moi afiado para que che pase eso, porque moitas veces vámonos metendo, falta unha asignatura, eu desto vou deixando regalos para todo o mundo, falta unha asignatura que é a de que che orienten ben de verdad. Había antes, cando estabas eu en terceiro de BUPA, isto é unha historia moi boa, cando había como orientación, que vas a estudiar, por onde vas ir, xa antes, porque nós éramos como letras mixtas, ciencias mixtas ou puras, vale? Eu fun primeiro por letras mixtas, despois por ciencias mixtas, fun cambiando de un para outro, pensando, cal eran as asignaturas máis sinxelas, ollo, non había vocación, había preguiceirismo, pero, non, dábaseme ben estudiar, pero non tiña alguén que che dicía, vai por aquí, ou por aquí por esta maneira, ou que che conte, ou que lle contes un psicólogo ou un tal, para primeiro que sepa un pouco de ti, faltaría, porque moita xente frustrase ao final. Eu teño xente que estudiou e que estaba tal, e que despois o traballo que desempeña non lle gusta. Porque non ten nada que ver o que che gusta estudiar como de traballo, por exemplo. Imagínate se ti gustache a cociña, pero gustache traballar os fines de semana, os festivos... Hai que explicar, verdad? Traballar mentre os outros desfrutan, pois o mellor non, quero dicir... Hai diferentes traballos de cociñeiro, pero... Hai un pouco de todo, exactamente, porque non todo o mundo pode traballar na tele, ter un programa por tal, pero escoita, todo é unha cousa que é importante que eu quero dicir antes de empezar ca receita. Pódese, estudiar unha cousa e acabar noutra, Eu non estudiei cociña, vale? Eu estudiei INEF,
fixen a licenciatura de Actividade Física e Deporte, estive traballando diso, e fun cambiando, e todo o mundo, se ti pensas, e nunca é tarde, outra cosa que vou dicir aquí, nunca é tarde, verdad que, home, non están as cousas para deixar un traballo e tal, pero hai que buscar, hai que ter ilusión polas cousas. O camiño fais andando. O camiño, eso gustame moito, fais andando, exactamente. Vale, como andando se vai facer esta receita, nun segundiño, porque imos facer unha cousa con esta carne. Mira, moitas veces falamos de acaramelar, que hai que tostar, quitarlle, intentar que non se lle vai moito auga, para iso ten que ter unha, neste caso, tixola con ben de lume, pero despois hai outras cousas, como o propio azucre, que podría ser moreno, unha panela, un pouco de mel, un pouco de soia, que neste caso temos as dúas cousas, vale? Que fan que colle unha película medio crocante na carne. Hoxe creo que a carne me quede perfectamente solta e por eso, primeiro, imos darlle unha boa sacudida de lume, pero boa sacudida de lume, vale? E unha vez que lle metemos a sacudida de lume durante 5 ou 10 minutos, imos deixar outros 10 que se vaya como secando a lume pequeno de todo. Para que quede solta, e non sexa unha canica, pero que teña esa parte inda sendo carne picada, vale? Neste caso podemos empregar unha carne, eu sempre vos digo, agulla, podes meter algo de cocho a veces e tal, que teña un poquinho de graxa e tal. Oxo da graxa, pois importame un pouco menos. Por qué? Porque xa vai facer todo despois ese aliño, con esa lima, con todo, bernezumento, esta pasta. Así que, nós por aquí temos esa tixola que imos a poñer cun pouquiño, vale, de aceite. Así, despois tamén empregaremos un pouco de aceite de sésamo, pero tede cuidado co aceite de sésamo, porque xa dixemos máis dunha vez. Ti coñécelo tamén. Ten moitísimo sabor. Se emprego o mesmo aceite de sésamo que de oliva, en serio, que estragamos a receita. É como unha pipa na boca. Que matizo, por se alguén o pensa, que se non empregamos aceite de sésamo porque sexa mellor nutricionalmente que o de oliva, senón para darlle o sabor que precisa esta receta, con eses toques máis exóticos, exactamente, ¿no? Pero que se podería utilizar aceite de oliva e nutricionalmente aínda seguiría sendo a mellor opción. Mellor opción que o de sésamo. Por eso tamén empregamos unha pingueiriña para que... Que pasa? Que, como digo sempre, como di sobre todo Lidia, que neste caso sabe moito máis que a min. Se ti faz o que vou facer eu agora, que lle vou facer a isto a nivel tal? A nivel sabor, palatal, moitísimo, pero a nivel nutricional tampouco para a xente non vai ser ningunha historia rara, vale? Sucede o mesmo que a soia, non? Que algo que dá moitísimo sabor e moita cantidade, porque moita xente di que a soia ten moito sal. É certo? Certísimo, é unha realidade. Sí, claro. Hai na baixa en sal que llevan tamari tamén. Agora xa hai varias opcións, con pero eso. Claro, ao final é algo que empregamos pouca cantidade e moitísimo sabor. Que ollo que a xente que teña celíacos na casa, que a soia normalmente adoita conter glute. Se temos celíacos na casa, ollo con iso, temos que seleccionar unha que non teña glute. Eso certo tamén. Importante saber este tipo de cousas. Pero hainas en gluten. Opcións cada vez no mercado e moitas máis. E pono, a mítica tal, sen gluten, e hai varias marcas xa, pero eu empezo a encontrarlas. Que pasa? Non é igual de encontrar que outras veces encontramos con gluten e se non busca, pero podería haber a opción, vale? E a tamari este que chido a salsa tamén, unha salsa como de soia suave, vale? É moito menos salgada. Que pasa? Non sempre estamos traballando co mesmo, se vamos a empregar un pouco de soia, menos sal, non ten un pouco de sentido. Veña, isto, antes de que empece a fumear, dunha cacheirada pa dentro. Veña, eso é. E agora sí que voulle subir un chisco o lume. Mirad o que vou facer. De primeiras de todas, vamos mover a carne, vale? Movemos un pouco, que colla esa parte aceitada da tixola, vale? E a partir de aquí, agora, non quero mover absolutamente nada máis durante un anaco. E como vedes, lume ben arriba, vale? Agora empezamos co xenxibre, cousa que me gusta non, o seguinte. E ademais, Lidia, non che vou dicir unha cousa, pero isto empeza a ser un pouco o tema como do allo. O xenxibre vale para todo, vale? Vale para a jorxa, vale para cando estás mal do estómago, cando estás mareado, vale para... Mima, vale cando ves mal... Isto é unha movida. Vale para todo, pero non para todos, porque non a todo o mundo lle gusta ese sabor tan peculiar do xenxibre. Sabes que a ti máis a min gustanos moito, pero sí que é certo que é outra cousa que dá moitísimo sabor en pouca cantidade. Ten un sabor bastante máis suave, o que ven en pó. Para a xente que non lle gusta... O deshidratado, é certo. Atopar ese sabor tan forte, pero como todo, xa falamos que non existen superalimentos. Hai alimentos que están máis concentrados por 100 gramos en nutrientes, que poden ter efectos interesantes, non? Exactamente. Pois sí que no xenxibre falase de efectos antioxidantes, un leve efecto antiinflamatorio... Vale. Pero estamos falando as evidencias son escasas en usos concretos. Por exemplo, falamos da reducir a dor menstrual, por exemplo. Mira, eso tamén o escoitara, é verdad, que se me olvidaba. Claro, eu dores menstruales non solo ter,
Non, por eso se me olvida. En plan, é cousa tal. Mirade unha cousa, isto tamén, facilísimo de pelar. Eu, en vez do coitelo, fago perfectamente. Hai moita xente que o fai cunha culler, vale? Vou un momentiño a lavar que tiña un pouquiño de terra, facemos así e vou no relar. O sea, cheira dende aquí, estás ali, É que, cheira dende aquí o escoita, ademais é sensible. unha cousa, ten un toque como cítrico, vale? Poderíase falar de cítrico, non un limón, pero de lima cafir ou algo así, que che invade absolutamente todo, pero que prácticamente co lume e co lume forte vaise indo e queda só un leve aroma, non é o primeiro, é casi como allo. Metes un allo na boca, abur Drácula. Pero neste caso, metese tal, cocíñalo e telo listo. Mira, neste caso, eu vou facer o seguinte, vou relar esta boa peza, vale? Así que dame un pouco de leria, porque isto xa sabes como é, Que estaba ahora fiando ca dor menstrual ca menopausia, fume outro extremo, porque é algo que imos pasar todas as mulleres que cheguemos ata aí, claro. Non sei se escoitaches algunha vez, falábase sobre todo fai 10 anos, 20 anos, eu recordo cando estaba estudiando, empezábase a falar da soia. Da soia, Empezou a vir máis produtos con soia, casi isoflavonas, a isoflavonas, a ver, dalle aí as que se isoflavonas da soia e os seus efectos para reducir os síntomas da menopausia. Non sei se escoitaches algunha vez. Non. Non estás moi no gremio menopausia. Non estou metido no menopáusico ni na menstruación, que queres que che diga? Teño que meterme, vale? Pero mira, hai que saberlo igual, eh? Sí. Que non se toque, tócalle a que tes na casa. O sea Exactamente. Vale, pois falábase moito de que as isoflavonas de soia podería ser axudar a reducir os síntomas da menopausia. Vale. Síntomas sobre todo os sofocos, a sudoración nocturna, que claro, non se dá por igual en todas as mulleres, pero o 70% das mulleres en Occidente teñen esta sintomatoloxía. O que, Os sofocos e a Pero sudoración. 60%? O 70%. 70 é moito. Vale. Hai mulleres que teñen a sorte de que non, pero as que sí, pasanon bastante mal, eh? Vale. Non é algo, suo xa está, non, pasanon mal. É bastante incapacitante. E vese que nas mulleres en Asia, pues, este tipo de sintomatoloxía dase só no 15% de mulleres asiáticas. Ajá. Empezouse a estudiar que cambiaba, no estilo de vida das mulleres asiáticas, ou se había algunha causa que poderamos atribuir, no? Sí. Sí que é certo que en Asia teñen un consumo moi elevado de derivados da soia. Xa non só a salsa de soia, consumen tofu, o tempe, os edamames, moitos derivados. Vale. Eso, pois, fixo facer estudos onde relacionaban o consumo de isoflavonas de soia ca reducción destes síntomas. Que pasa? Hai matices. Isto funciona en Occidente? Depende. Contesto a galega como galega que son. Vale. Depende. O depende noso, non solo noso, dos galegos. Despois algún que o colla, pero non é o mesmo que tal. Vale, dalle. Hai matices. Viuse que non ten o mesmo efecto en mulleres orientais. Vale. Por qué? Por qué? Bueno, porque temos, por exemplo, son 20 ou un 30% das mulleres occidentais teñen a microbiota axeitada para metabolizar esos fitoestróxenos da soia e convertilos nese metabolito que causa estes efectos. Madre mía, o sea, É claro. complexa a explicación, pero bueno, A raza importa. podería ser resumir. Como que? A raza importa, claro. Non somos vacas, pero a raza importa. Bueno, vale. raza, xenética importa. Un segundo, que non che corto, que isto é interesantísimo. Presa de sal. Vamos meter, porque teño auga fervendo, vamos a meter esos espaguetis aí, vale? Presiña de sal. Xa sabedes que a pasta colle o que predice. Agora falaremos tamén da pasta integral. Mirade isto, que xa empeza a coller toques tostados. Oh, maravilla, maravilla. Pablo, pilla aí. Que ainda teño sal na mao. Pilla aí. A eso, toques tostados. E imaginadvos agora con un pouco de mel e un pouco de soia que imos facer. Que ven a tener un pouco de lume e facer as cousas ben. Un segundo. Aí vou, que quero que me sigas con eso dos metabolitos. Isto sempre me gustou. Temos pasta, non? Neste caso, pasta integral. Si ou que? E mirade este auténtico ruxe-ruxe. Isto se lo fai un karateca. Home, non sei. Como? Non sei se o veixo para facer así nas casas, pero bueno. Isto vino toda a vida nos restaurantes italianos. sí. Toda a vida. Pillaba. É a primeira vez que vexo abrir un bote de pasta non así. morreu, non romperon. Isto é a lei do fakir. Se tes moitos xuntos non rompen. Vale, mirade, medio paquetiño, máis ou menos. Así. Auga fervendo a cachón, viña. Eso é. Isto, por aí, moito me gustou sempre toda a vida facer esta historia, ser un espectáculo. E agora, preciso, o chisco de mel e un chisquiño de soia para esa historia. A ver se me vou abrir isto ben. Vale, perfecto. Isto para aquí. Mirade que agora, que xa empeza a coller ese toque que vos decía, que me gusta ben crocante, e ainda hai carne,
porque un dos trucos en non movela, como dixemos, vale, é darlle este tal. Aquí sí que agora imos cambiarlle de lume, está prácticamente posta para que pouco a pouco acabe de secarse, o que che dicía antes da propia auga da carne. Así que vamos meterlle esa pouquiña soia, non nos pasamos hoxe, mirade, un chisquiño, un tal, que son 2 culleradiñas, aí, e un pouquiño poma aí que despois ainda vou empregar. E un pouquichiño, neste caso, vale, de mel tamén, aí che vai. E vamos cambiar xa de lume, aí, este, deixámolo, poñémolo por aquí, é máis que suficiente, e mirade a sensación que dá, así, isto tamén, o dos botes, aí. Mais ou menos, estou a ollo, se queres coller unha culler, váleme, pero eu, máis ou menos, mirando a superficie, con eso, é absolutamente suficiente. Témolo por aquí, veña, damos unha remexida última, esa, mirade que core, que brillo, por favor, soia, mel, sempre pegan ben, eso, que siga batendo aí pouco a pouco. Pareado, soia e mel sempre pegan ben. Sí. Foi pensado, non? Non, pero eu son o pequeno espronceda. Ahora seguimos pensando que vou facer unha cousa. Veña, mentras isto sigue fervendo, que son uns 8 minutos máis ou menos, boca a verdura. E conta, me acaban de contar esa historia que me estabas a dicir, a ver. Pois estaba a falar un pouco se a soia reducía en mulleres en Occidente os síntomas da menopausia. Estábamos a falar de que son 20 ou 30% das mulleres occidentais tiñan esa microbiota axeitada para convertir esas isoflavonas de soia nese metabolito que facía estes efectos, non? Pero despois temos máis factores, que a cantidade que temos que comer de isoflavonas de soia é moi elevada para producir eses efectos, que en mulleres asiáticas é algo que incorpora na súa alimentación cotiá, o que pasa que nós non temos esa costume de comer pois tantos derivados da soia na alimentación do día a día, quer dicir que requeriría tamén un consumo máis elevado. Parece ser que os efectos son mellores en mulleres que levan consumindo soia dende a infancia, como sucede en Asia, que non tanto en alguén que fai un uso esporádico. Pasa moito eso do que, por eso falan agora cada vez máis de que é importante meter xa os alimentos nas primeiras etapas da vida, é dicir, non esperar moitísimo, que antes había como esperamos 4 anos para que coma un cacahuete. Eso é diferente, eso é para reducir o risco de reaccións adversas aos alimentos como son as alerxias alimentarias, non? Vale. E despois sucede outra cousa, os suplementos, porque podemos pensar, bueno, pois comemos as isoflavonas, tomámoslas en forma de suplemento, e así xa temos máis cantidade. Bueno, pois sabemos que a efectividade dos suplementos non é a mesma que consumir alimentos con soia. Porque isto pasa con outros suplementos tamén, porque moitas veces é a sinerxia de diferentes componentes que están presentes no alimento. Pasa, por exemplo, tamén con suplementos do omega 3, que a efectividade non é a mesma que a de comer peixe azul, por exemplo, non? Pois cos isoflavonas, cos suplementos, sucede igual. O efecto non é igual en suplementos que en alimentos, o sea que a efectividade é un pouco incerta. Resumo, pode ser efectivo tomar soia para reducir os síntomas da menopausia? Pode ser nalgúnas mulleres que teñen un consumo elevado. Aí ven a galega. Pode ser. Pero tampouco é unha técnica prexudicial. Quero dicir, introducir máis legumes como a soia é algo beneficioso a nivel nutricional. Por probar, en este caso, non pasaría nada. Non pasaría nada, vale, xa o temos, veña, perfecto. Pois é interesante isto de tal. Cada vez aprendemos máis co tema da nutrición, pero eu creo que ata vos mesmos estades todo o rato como cambiando, non o discurso, pero en plan, agora isto, ahora sabes un pouco máis deso, hai máis estudos, non? Totalmente. É que eso a min pareceme unha auténtica maravilla. Mirad esta carne, por favor, como está empezando a quedar, Estou abraiado, porque estou mirando a carne, como está a pasta, e mira esa cor. Mira que pouquichiño me queda para que vaya. Isto de lume pequeno agora é importantísimo, porque toda a pouca auga que se lle queda, como xa está cocida, é suficiente. Pero como teño un lume pequeno, voulle botar. Eso é. Vale, aquí nós temos ceboliña por un lado, preciso un pouco de pemento. Vasme coller o bimi, quero que me fales un pouco do bimi, porque ti sempre me sacas cousas de... É que pode ter o bimi de nome raro que teña dentro del como esas isoflavonas, como esa... Non sei, a min soname toda serendipia. Cando empeza pum, pim, pam, con cousas e con nomes e flipo. Pero a verdad é que ao final... Son cousas que temos que saber pouco a pouco. A ver, bimi, algo parecido ao brócoli, non? Como dixen eu, non está mal. É da mesma familia, das crucíferas, que falamos que as crucíferas teñen un componente sulfurado que se estuda na prevención do cancro. Evidentemente, hai moitos factores, non pensemos que comendo bimi vamos a evitar unha enfermidade deste calibre, pero como absolutamente todos os alimentos, non? Vale. É un aporte que teñen as crucíferas. O aporte enerxético é baixo, sigue tendo unha porcentaxe de auga alta,
é moi rico en fibra, o bimi, moi saciante, xa vemos esa textura crocante que ten máis co brócoli. O que dixen que medio leín, eso de que é unha especie de espárrago trigueiro de brócoli, podría ser? Sí, é un híbrido. É un híbrido. Sí. Lino, menos mal que non limar, porque a veces as fontes onde les as cousas teñen moito que ver. Mira, este allo xa non o quero. Pero que non é nada raro, que moita xente di isto, seguro que fixeron nun laboratorio aí mescurando cousas raras que non coñezo. Non é nada raro. Non, o bimi é como se lle faz un inxerto teu castaño na casa, esa de castaña máis cedo e máis grande, sabes? Non tampouco pasa nada. Mira o que temos por aquí. Chisco de lima. Corteciño, cando lle dou as frejas á lima, acordádevos. Un día destes douche unhas frejas a ti tamén, que xa sei que di, xa ves, podías dar a min en vez da lima. Faime un zumiño. Se das unhas frejiñas, como todo, sempre se vas polas boas, as cousas van moitísimo mellor. A mí non me das frejas, fala, pero non. Moitísimo mellor. Mira, por favor. Temos a carne casi no punto, Vamos coller unha cousa. Teña por aquí o relador, que estaba do xenxibre, e voulle meter neste rustrido, vale, tamén este tremendo de allo. Ollo, Ollo cos allos que temos en Galicia. Maravilla. E agora, mirad o que estamos a facer. Un chisco de zumo de lima. Varía un limón perfectamente, incluso varía unha laranxa, vale, que non lle gusta tal. Pero como vamos a meter un dos habaneiros eses que nos gustan a ti e a min, mellor a lima porque quita bastante ese picante. Ese non o quita, pero non dá a sensación na túa boca, no teu padal, da mesma historia. Así que agora, con este allo, vou poñelo wok e mira que está todo acabando, porque a pasta non lle queda absolutamente nada. Eu estou medio controlando e teño como un pouco un reloxo na miña cabeza, co tema ese dos tal. A pasta, vichedes que, igual que a carne fui xogando co lume, que a pasta non fixen absolutamente nada diso. Ten que ferver a pelouros, vale? Que non se pegue. Doulle unha batida ao principio de todo, despois chao bacalao, vale? Aí temos, mirade, ese allo por aquí, ese dediño, vale, para ir empregando todo, porque isto se non queda nosa pastiña toda por aí, suficiente. Vou limpar un pouco esa mau. E mirade, wok agora. Esa carne solta e acabada. Vou acabando isto. Mirade, por favor, dende arriba, ainda hai algún cachiño, como se vai collendo e como se soltou. Espectacular. E o cheiro, O cheiro que é unha auténtica pasada. Vale, collemos isto por aquí. Vale? Lume. Veña, lume. Ben de lume. Vou pregar un pouco máis de soia, vale? Traima pa aquí e así non me olvido de nada. O xenxibre teño este po final para empratar. Teño zume de lima que xa vai un pouquichiño para aquí, xa veredes. Un pouco máis de soia para aquí. Home, logo. Non, sabor ten que ter, Isto é, como? Sabor ten que ter. Isto é imposible que non teña un pouco de sabor. Mexa non queremos máis, xenxibre tampouco. O sésamo, como xa vos dixen, é máis que suficiente. Isto que empeza a bulir. A pasta, que ya apago, veña, un chisco deste aceite, tan pronto empece isto a facer un pouco de ruxe, temos feito a nosa verdura. Mirade como vai. E isto ao final de todo. Falamos moitas veces da capsaicina, falamos do picante. Coidado co picante, estar moito tempo tratando, porque senón morremos. E unha cousa é que nos guste a Lidia e a min o picante, e outra cousa é que nos reventemos la boca, vale? Porque igual que entra, xa xo dixen algunha vez, sai! Igual que entra, sai! Veña, mi viña, tamén hai xente que está máis adaptada. Se te escoita un mexicano dirá, buah, este picante non é nada. Pipiolo. Bueno, pois un pipiolo, que pasa, viña? Non pasa nada. Esa pasta, aquí, mirade. Pasta sempre, sabedes perfectamente que me gusta traballar con ela o dente, vale? É dicir, que quede sempre como un chisquiño daquela maneira. Neste caso, como temos zume, hoxe non escurro moito, pero non preciso nada máis, vale? A veces escollemos un pouco de agua da cocción, algunha historia así. Hoxe, soltiña, mirade, pasta integral, por certo, máis fibra, non? Sí, hai que mirar, para asegurarnos de que estamos ante unha pasta verdadeiramente integral, ler a listaxe de ingredientes da pasta, que ten ingredientes. Debería ter sémola de trigo duro integral. Ben, aí, eso é, perfecto. Sémola de trigo duro integral. Vale, por que pasa? Hai veces que nos venden gato por lebre, hai veces que ten sémola de trigo duro non integral e salvado, farelo, vale? Amigo de Vigo. Vale, mirad aquí. Ese chisco de verdura. Temos a pasta por un lado, prácticamente feita. A carne, que non a meto aquí e que sigue tranquilamente aí un chisquiño tal. Por qué? Porque non quero que despois con eso se me humidifique e, polo tanto, que se abrande. A última hora vamos a meter por riba. E nós aquí, eso sí, xogamos con isto. Isto é un chisquichasco, Mirade, aí, vou no metendo, agora sí. Todo está cortadiña. Neste caso, ven tan bonita que non a vou tocar.
Pero hai veces que ven un pouco máis fibrosa pola parte do talo. Quitamos esa parte e xa está. Pero que sería comestible si queremos. Ou nun caldo, exactamente. Sí. É como o carozo, non me quero queimar. Como o carozo da piña. Eu como-a. Pero hai moita xente que ya quita. Bueno, pois se ya queres quitar, quita, ya tampouco pasa nada. Vale, aquí, como ten soia, vale, non lle vamos a botar sal, porque esa carne xa ten. Seguimos con lume ata arriba de todo e agora empeza o espectáculo. Moito me gustan a mí estas historias. Vale, neste caso, cuidado ca tagua e con tal. Vai ir a semente? Sí, porque como é unha moi pequeniña, vale, e non pasa nada, van as sementes e así, se algún lle queda roe, que aquí no equipo, a veces non me dá tempo. Estou facendo aburiño e xa están comendo. Ja, como que non? Mirade, ese para aí. Por agora un. Ti máis eu, se queremos un pouco máis tamén o meteremos. Vou meter tamén isto a última hora xunto ca carne. Vale, este verde da ceboliña é unha cousa que, a máis de ser moi bonitiño, sabe que rabea. Isto que parezco eu tontolaba, aquí che vai, mirade. Co coitelo grande. E agora sí. Acabamos receita. Primeira espallada, rápida. Un chisquiño máis de aceite. Lume a cachón. E, por suposto, ahora sí, eses espaguetes, veña. Aí che van. Agora, empezamos a traballar, como sempre facemos, de primeira, se queres, unha primeira batida aí, e mirad estas cores, por favor. Que non te vayas pa aí. Que lle vai pasar a isto? Que isto é imposible, por natureza, que isto este mal. Vale, temos unha receita. Mira, verduras con pasta, é posible. Rápida, vale. Verduras con pasta, verduras co que che dé a gana, a verdura mete sempre na túa vida, pero o importante é que vos dixen, en 8 minutos cocemos a pasta. Falamos un par de contos, fixemos tal e isto. Con este chisco, se queremos agora empregar un pouquichiño máis de picante, picante. Queremos copos de chile. Un pouco de coandro, que é o que me queda aquí. Xunto con este ceboliño e esta carne, e mirade como vai. Empratamos nun chisquilichasqui. Agora sí, a papar. Coandro, que raro, non? Hoxe cociñamos espaguetes integrais con carne acaramelada e verduras. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer a pasta o tempo que indica o fabricante. Ao mesmo tempo que salpementamos a carne xunto cun chisco de aceite de sésamo para tostar uns minutos, engadíndolle xenxibre relado e de seguido incorporar un pouco de salsa de soia e mel, rustrindo uns minutos máis para que quede ben tostada. Por outra banda, picamos a ceboliña, o bimi e o pemento, relando un dente de allo xunto cun chisco de zume de lima, salsa de soia e o habaneiro para engadir a un wok, salteando uns minutos a lume forte. Só queda integrar cos espaguetes uns meneos de muñeca, a carne crocante por riba e o coandro picado para que comece a papatoria. Uichi! Que bonitiño, Como quedou esta historia, O fácil que é coller un pouco de soia, un pouco de mel e facer unha carne crocante que quito sentido. Probar cas manos. Mirade, mi mare que coro. E despois, espaguetes integrales, integrales que teñen ese toque máis de fibra, pero que queden ben turxentes tamén e que dan unha boa loucura no padal. A partir de aí, neste caso, pemento, cebola, bimi, coandro, un chisco de todo e algo de picante para facer os espaguetis con carne crocante do estáchebo. Aburiño! Que, como che vai iso? Sí.